pensado unha presentación porque vimos que non nos tiñades no programa, escribidas. Entonces íbamos a contar pola verdad, íbamos a dicirvos que somos, que como non estábamos no programa nos tiñamos presentarnos, somos Rihanna e Madonna, liberadas sindicais do sector estratégico do pop rock, rock pop. E non las dúas, e María Carey que anda por aí, fomos las que nos abstivemos na votación do informe da Executiva Saínte. Non nos abstivemos por mal, abstivémonos porque salimos un minuto á cafetería, que xa vistedes como está, parece unha cafetería dunha área de servicio nunha excursión a Fátima. Ai, milagro de xente, é imposible agarrar un camarero, os tipos só en voces, xa non saben a que andan a atender. De feito, algún está pensando en afiliarse, porque na súa vida tuver un congreso tan malo de atender como a vos, que tanta xente como as sodes non están afeitos. Aquí normalmente non pasa moita xente, menos cando veñen os do PP, pero os do PP van, cada un trae o café seu da casa, non van a gastar a nada. Entón, na cafetería non se enteran. Entón, estábamos na cafetería collendo un... Ai, aplaudido, un... aplaudido. Teñen os seus fans, os do PP teñen os seus fans. Perdón, nunca pensei que iba a haber alguén do PP. Fixen o chiste convencida que non había ninguén do PP. Acabo de escoitar, uff. Nada, que nos tuvamos que abstiver, non nos abstivemos por mal, que nós non temos nada en contra da Executiva Saínte nin de ninguna, pero estábamos ali collendo café e non demos chejado. Cando chejamos xa tiñades todo amañado e dixemos, nos, mellor non interferir no proceso. Vai ser que xa vos costou traballo entrar, le vou buscar 20 minutos entrar aquí e dixemos, nos, oh, si, anda, por un ripo, poñemos pejas, deixa estar así, que saia a Executiva como tía pensado sair, que lle voten a esta nova, que no, temos, estamos un pouco en tensión por saber se si vai sair ou non. E xa marchamos para a casa e comemos na casa, que xa é domingo, esta miña nai esperando que a pota do caldo. Ben, pois, pero xa vistedes que nos presentaron, entón temos que seguir cos nosos personaxes de Lucía Aldao e María Lado. Somos liberadas da nosa empresa, que somos dúas. Non podemos ni ter representación sindical, porque só somos dúas. Só podemos representarnos a nos mesmas. Somos poetas porque os outros oficios honrados estaban todos collidos. Entón, dedicámonos á poesía. Intentámolo, pero non callou. Non nos quixeron en ningún partido e temos que dedicarnos á poesía. Hoxe estamos moi contentas de estar aquí evangelizando. Sentímonos un pouco así como falando á Asamblea Nacional, ¿no? Con este eco, esta sala, unha cousa así moi bonito, gústanos moito. Imos comenzar con unha cousa que escollemos especialmente para todas vós e para todos vós, que é un texto que seguramente moitas e moitos conosades, que pensamos que era bonito traelo hoxe aquí. Quando o tempo é ferramendo, cada paso un pozo fundo, e esta cama en que dormimos por muralla en que acordamos, eu seguro o meu brazo estende a man que embala o muro. Este texto comeza con esta cita. Claro está que eu nunca fui un político profesional. A política nunca fui a miña profesión, pero sí a miña vocación, a vocación de toda unha vida. Comparade o sentimento galego dos meus primeiros debuxos ca idea galeguista do meu reciente libro e veredes que son unha mesma cousa. E veredes que eu souben conservarme idéntico a min mesmo e que a miña vida moral e política é unha liña recta como a franxa azul da vosa bandeira. Eu non cultivei xa máis a arte pola arte. A arte para min non foi máis que un elemento, un recurso, un medio de expresión. E co lápis ou ca pluma só quixen ser un intérprete fiel do meu pobo, das súas dores e das súas esperanzas. Dibuxei sempre en galego, escribín sempre en galego, e se sacades o que hai de galego e de humano na miña obra, non quedaría nada dela. Isto dixo o Castelao. Thank you.
espanto fora do medo e o esperado fora do mundo e não fora tomado espinho da carne que partíamos eu seguro. O sustento é forte quando o intento é puro. Por amainar a consciencia, gindei o meu título de médico no fondo dunha gaveta e busquei outra maneira de me valer. Mas unha noite foron requeridos os meus servicios. Era domingo. Melchor, o taberneiro, agardaba por min ao pé da porta. Saíanlle as verbas tan estruchadas entre os aloucos que somente conseguiu dicirme que tiña un fillo a morrer. Cando medo fora saindo e do mundo afora sarando, desaranza faz un manto en que ambos cicatrizamos e eu seguro. Non reseio veio agravo que suturo. Pero repara, Melchor, en que eu fai moitos anos que non visito enfermos. E entón, Melchor, facendo un grande esforzo, díxome quedamente: o meu fillo, señor, xa non precisa de médicos. Eu xa sei que o coitado non pasa da noite. E váiseme, señor, váiseme, e non teño un retrato seu. Ai, eu non fora chamado como médico, eu fora chamado como retratista. E quen había de ter o corazón para se negar? Así que collín papel e lápis e alá me fun con Melchor, disposto a lle facer o retrato do rapaz moribundo. Todo estaba quedo e todo estaba calado. E cando o retrato estaba xa no seu punto, a voz de Melchor, agrandada por tanto silencio, feriume con estas verbas: pola alma dos seus defuntos, señor, non mo retrate así. Non me lle poña esa cara tan encobeirada e tan triste. Vostede ben sabe como era o meu rapaciño, señor. Faja memoria e debuxemo rindo. Abraços rotos, laços, por onde escapan nosos votos. Abraços, ramos secos, azago a fogo sem paraço. Eu seguro, alastro esa chama cada canto escuro. De súpeto naciu unha gran idea. Rachei o traballo, ensumín o meu ollar nun novo papel en branco e dibuxei un neno imaginario. Imaginei un neno moi bonito, un anxiño de retablo barroco a sorrir. Entreguei o traballo e saín fuxindo, e no intre de poñer o pé na rúa sentín que choraban dentro da casa. A morte xa viñera. Agora Melchor consólase mirando a miña obra, que está pendurada derriba da cómoda, e sempre di que a mellor fe do mundo. Eu tive moitos fillos, pero o máis bonito de todos, ese foi o que me morriu. Aí está o retrato, que non minte. Actuación musical que se anunciaba no programa non era tan musical. Nós somos poetas e o que viñemos facer sobre todo é achegarvos un pouquiño de poesía no medio desta mañá. É o que me toca facer a min agora. Que a moeda caia de canto é xa un clásico neste país,
co seu amplo e variado target, os seus intentos, a súa colección de diversións abrazadas por orde cromática e a súa confusión entre privilexio e responsabilidade, teima a sorte en darlle o que merece, ningunha cousa nin a outra. Recoñecelo é o último paso dun paseo polas tripas, un verso que lle outorga a memoria a categoría de cemento fresco. Proletariado obriga, seica, daquela sigo. Un monte ardendo acéndeme os cigarros. Hai que agradecerlle o lume a súa xenerosidade. Nunca nos faltou copa de árbore ne cacaer mortas, nin casa empezada a construir pola cama. Antes dixen sorte, pero equivoqueime. Quixera dicir eu. Eu deseñei unha aplicación que me permite facer de min mesma un pandeiro. Eu pido un aplauso para o guionista. Eu comparto piso ca excusa perfecta. Eu teño enfermidades que non me contaxiou ninguén. Eu esquezo o malo e tamén esquezo o bo en beneficio do excelente. Eu non levanto o país. Eu encho unha mochila cas pedras equivalentes ao seu peso, abandono nun parque a diario e non agardo sentada a que explote. Pero non quero marchar de aquí. Non quero nin podo marchar. Sáese de todo a gas da beleza. Grazas. Ben, eu vou facer unha cousa que lle vin facer o outro día a Miro Casabella. Ler polo teléfono. A Miro Casabella en pleno concerto de don Paco Ibáñez en Ferrol, no Jofre. E mandoulle a Paco Ibáñez a aguantarlle de teléfono. E Paco Ibáñez fixo de atril de Miro Casabella. Eu non teño tanto desfachatez como Miro Casabella. Non vou traer un clásico da cultura aquí a que me aguante do teléfono. Vou aguantar eu mesma. Ca esperanza chegar a clásica algún día. Vou ler un poema que escribín recentemente para colaborar nun disco dun grupo que se chama IGMIG, un grupo que vos recomendo moito. Para o próximo congreso sería ideal, porque veñen vestidos de chineses. O ir de chinés sempre ten un pouco de trasfondo social. E fa unha cousa moi divertida e moi alocada, que vexo que é o que vos falta, o que vos fai falta a vos, estas introduccións veñen un pouco para refrescarvos a cabeza que estuvestes onte todo o día camán para arriba. Igmig son os tales, xa volo Queremos dijo. Coñecer a persoa que conta os votos cando levantade la man. De verdad. Tan chegou o home a lúa e aínda non se vos ocurriu comprar un aparato. Ahí está ali, está ali. Un aplauso, un aplauso, por favor. Un aplauso, por favor. Pa que conta. Qué bonito. É alguén de confianza de verdad. Díjolo, tendes moita confianza, eh? Porque igual activose vos... máis xente, pero el contou mal, eh? Mira, eu vexo vos dende aquí e podría decir o número que me salira de dentro. A ver, improvisaría un número calquera. Bueno, vamos ao que viñemos, que vos vou ler un poema que se titula Facilísimo. É facilísimo ser lobo. Ergerse ao morrer a noite e vestir con delicadeza traxe de sombra. Anoar a modo a jarabata, jarabata de seda. Ser lobo respetado, pai de camada. Lobo con sorte nos negocios, lobo con negocios importantes. Inversor avesado, lobo formal, bo conselleiro, amigo dos seus amigos. Lobo con contactos, vos estudios, vos padriños. Lobo que labrou ferozmente a súa carreira, alimaña esforzada. É facilísimo defender as liberdades dos lobos, os intereses da manda, ser a man que sostén a lei, o dono da terra, o propietario das aguas, dos carballos milenarios, dos seres sen fala, amo dos mamíferos todos, mesmo daqueles que lle deron o nome. É facilísimo andar sobre a terra cas maneiras da besta que todo pode tomar. Ter lingua de lobo e afiala nos pescosos dos años é facilísimo e sensual. É facilísimo ser lobo. O difícil é vivir en terra de lobos. En terra de lobos. En terra de lobos todos queren ser lobo.
O difícil é ser jando. Ser jando é sobrevivir. Acaban de aplaudir 458 persoas. Tres abstivéronse. Bueno, imaginamos que xa sodes coñecedoras e coñecedores dunha realidade que a lingua galega é unha lingua en perigo de extinción, quedanlle un par de telediarios. A nos, con toda a sorna do mundo, gústanos botarlle a culpa da súa probable extinción a que é bastante fastidiado colocar ben o pronome átono. Non, entón, hai cinco minutos na cafetería comprobei que debe ser moi difícil, porque había tres falando, en ningún só colocou o pronome átono no seu sitio. Así podes chegar a presidente da Xunta de Galicia, pero nós pretendemos... Sí, poder facer carreira política. Nós pretendemos que cando morra o galego, que morra sendo galego, non esa mistura extraña co español. Así, esa cousa diluída no español. Sempre nos gusta contar, hoxe non íbamos contar, porque pensamos que xa o saberíades, pero á vista do que escuitei na cafetería, vámolo contar. En galego o pronome átono vai normalmente case sempre despois do verbo. Há gente que non sabe o que é o pronome átono, vamos empezar por aquí. O pronome átono é ese, o a, os, as, nos, vos, te, che, menos pas da Costa da Morte, que é todo che. Vale? E non lles fai falta o te pa nada. E nunca nos fixo falta o te pa nada, nunca nos fixo falta. E eses todos van normalmente despois do verbo. Por exemplo, levo no coche. Ese o vai despois do verbo apejadiño a el, agora ben. Nalgúnas ocasións, asegún como se poñan o día, asegún as constelacións, especialmente se era de acuarios, o pronome átono pode pasar pa antes do verbo. Nunca xamais pode ir antes e despois do verbo ao mesmo tempo. Que o temos escoitado. Non. Temos escoitado cousas de tipo te paso che o boli. Caca. Non, non. O sea, se diste paso che o boli, xa directamente propóñenche para presidente de España. E morre un académico. Vale. Pero vos non tendes o máis mínimo interese en ser presidentes de nada. Entón, se queredes falar con corrección o gallego. Nos animamos a todo mundo a que falo gallego, inda que sexa mal. Pero, precisamente, como vemos que hai moita xente que ten problemas para saber cando o pronome átono pasa para antes do verbo, como se coloca, cando se coloca antes e cando se coloca despois, xa hai un tempo decidimos facer esta canción que sempre presentamos con este texto evangelizador que vos estou dando de agora aquí. Vale. Decidimos facer esta canción que ten varios exemplos deses momentos nos que o pronome átono pasa para antes do verbo. Isto non é seguridade de que o vaiades a colocar ben, pero cando menos tendes aí algunha guía, sabes? Aprendes isto de memoria, bueno, algo queda, algo sempre queda. Xa hai quen aprobou galego de selectividade con esta canción na cabeza, avisamos. Isto, ti cantas esta canción e dancho Selja 3. Vale? Despois xa, si és capaz de falar sin tempos compostos, dancho Selja 4. Aí non hai falo. Claro, que se non es quen de facer o N velar, aí xa perdes 4 ou 5 puntos polo menos. Nada, non te preocupes, aí o teu é... Nada. Pobriña a xente que non é quen de facer o N velar. Son menos galegos que nós. Bueno. Sí, esa xente que di, non é por non ir. Bueno, para exemplificar todo isto que vos estamos a contar, traducimos unha canción do castelán ao galego, unha canción que nos anos 80 popularizou Rocío Jurado. É a primeira vez que sona. A ela, é a primeira vez que sona Rocío Jurado nun congreso da Sija. Sí, porque é un momento moi bonito. Moi bonito porque Rocío sempre foi da CUT, entonces esa cousa así hermanarse as dúas asociacións, moi bonito isto, moi bonito. Si, sí, sabemos que sodes máis da Pantoja, pero hoxe así. A Pantoja non, a Pantoja coloca mal o pronome. Sí. Entón, por iso escollemos a Rocío Jurado, que o colocaba moi ben. Falaba un galego de Chipiona, boísimo. Ben, esta canción está traducida ao gallego, non vos preocupedes, que xa vos vin así un pouco nerviosos, en plan van cantar na lingua do imperio, non? Vámonos a cantar en gallego. E ten todos os pronomes átonos ben colocados no seu sitio. Como eu te amo. Ese te vai antes do verbo porque é unha frase subordinada. Como eu te amo. Agora ven o verbo principal. Convéncete. Aí o está.
convéncete, ninguén te amará. Neste caso é polo ninguén, que pasa o pronome pa antes do verbo. Ninguén te amará, ninguén, porque eu amo-te ca forza das mareas, eu amo-te co ímpetu do vento, eu que te amo na distancia e no tempo, eu amo-te ca alma e ca carne. Eu. Que ben que existes. Que tranquilidade comprobar que me mentín aquel día que dixen que a ti se inventaran xullo e as mareas. Como é a poesía que tiro dela para celebrar inverno na túa cama e nin sopramos candeas nin nada. Tanto ten esa postura da boca, esa postura da boca non na merece o aire. Eu que te amo como neno su alborada, eu que te amo como home o su recordo, eu que te amo a puro barro e en silencio, eu que te amo dunha forma sobrehumana, eu que te amo na alegría e no pranto, eu que te amo no perigo e na calma, eu que te amo cando barras, cando calas, eu que te amo tanto, eu amo-te tanto, eu. Moitas gracias, os que xume decir que eu recitaba un poema de Lucía Aldao, mentras tanto. Nos imos ir xa rematando porque sabemos que tendes prisa por saber quen ganou Eurovisión finalmente. Entón, imos facer un último número, marchar. Gustaríanos saludarvos a todas e a todas, un por un, especialmente aos convidados das estranxeiros, que espero que alguén lle conte os chistes na súa, nunha lingua franca que poidan entender, e a ver se encontrades un equivalente palestino para Rocío Jurado, que non sei que pode ser. Bueno, moitísimas grazas por contar con nós para amenizarvos este cachiño de mañán. Grazas a 577 persoas que estades aquí agora mesmo por ser público tan riquiño, sorrir tanto e aplaudir tanto. Moitas grazas. Cando minte o real, minte mal. Están os gozos para se acabar. Non queres alguén a quen amar, necesitas alguén a quen amar. Amarías alguén a quen amar. Sería mellor atopar a quen amar. Para isto serven estas pequenas trampas, liñas que debuxan horizontes. Ti tamén sabes como o aire corta no extremo equilibrio da palabra. Cando morran as flores dentro de ti e haxa unha guerra en cada xardín, non queres alguén a quen amar, necesitas alguén a quen amar. Amarías alguén a quen amar, sería mellor atopar a quen amar. Todos os poemas din cómeme, este jardín no eu para ti. Nel mareas de follas de prata bailan nas copas das árbores. Os teus pés están descalzos e xojan a ser brisa entre a erva. E esa calor que sobe por ti, esa calor é a erva. É de caramelo, és unha mazán de caramelo, é lo que ti queiras. Este poema é para que ti sexas nelo que ti queiras. Escollino eu.
Hashem, tal vez miras como a él. Sin tu joven rapaz estás fatal. Nunca eres alguien a quien amar. Necesitas alguien a quien amar. Amarías alguien a quien amar. Sería mejor a topar a quien amar. Este poema escollino eu para ti, é bo para velar polas noites. Nel pode ser todo o que ti queiras, porque para isto serven estas pequenas trampas. Moitas gracias.